Moi boas tardes, un saúdo de Manuel Vicente. Esta tarde contamos cos divulgadores de Garda Javier Balea e Esteban Fernández Moreira. Somos o equipo de Efervesciencia. Unha mentira pode dar a volta ao mundo antes de que a verdade teña tempo de se poñer as botas. Isto é do escritor de fantasía Terry Pratchett. O pasado xoves, o investigador científico do CSIC no Centro Nacional de Biotecnoloxía, Lluís Montoliu, impartiu un seminario na Universidade de Santiago sobre a integridade científica. Montoliu amosou como pequenos enganos a hora de publicar os resultados das investigacións que nun principio se poderían considerar como pequenas mentiras piadosas, acaban sendo, nalgúns casos, a pista de lanzamento de carreiras científicas fraudulentas. Vela aquí un exemplo recente dos moitos que amosou este investigador. Unha preocupación ambiental crecente son os milleiros de toneladas de plásticos que rematan nos océanos todos os anos. Non só os que se ven, senón tamén os chamados microplásticos, que teñen un tamaño máximo, nalgunha das súas dimensións, de 5 milímetros. A orixe destas sustancias está non só na descomposición de fragmentos maiores, senón tamén en fibras de roupa e produtos de limpeza e aseo, como poden ser os dentífricos. Por extraño que pareza, polo de agora sábese moi pouco do efecto real dos microplásticos sobre os peixes e outros animais mariños. De aí que fose recollido con moita atención mediática un traballo publicado en Science en xuño de 2016 onde se amosaban de xeito contundente os estragos de concentracións naturais de poliestireno sobre larvas de perca común. O traballo estaba asinado por dous investigadores suecos, o investigador senior Peter Eklof e a postdoc Oona Lundstedt. Esta explicou á prensa de todo o mundo que, literalmente, as larvas das percas desbotaban o zooplancton polos microplásticos como se fosen adolescentes comendo comida lixo, de tal xeito que medraban menos e eran máis facilmente capturadas polos seus depredadores. Estes resultados non só impresionaron os editores da revista Science, senón tamén a dous compañeiros investigadores e daquel amigos de Oona, Sundin e Duffeldt, que compartiron estadía con ela na remota illa báltica de Gotland, onde desenvolveu a súa investigación. Para Sundin e Duffeldt, a cousa non cadraba. Tiñan a percepción de que Oona non desenvolvera na illa ningún dos experimentos que mencionaba no artigo. Pero como poderían probalo ante as autoridades académicas? O caso é que na parte experimental do artigo de Science contábase que se deixara crecer as larvas durante 3 semanas, pero calquera que seguira o Facebook de Oona podería comprobar rapidamente que sostivo na illa durante 11 días. E non era esta a única pista quente que sinalaba a investigadora sueca. Os datos suplementarios non estaban no repositorio correspondente, e cando foron requeridos por Science, resultou que a Oona lle roubaran o portátil e que non tiña ningunha copia de seguridade. Sospeitoso, non si? Malia todas estas probas, o camiño dos denunciantes non foi nada tranquilo. Unha primeira comisión na Universidade de Uppsala veu neles un mero fan revanchista e ocasionado polos celos profesionais. Terían que pasar 9 meses e 2 comisións máis para que saíse a luz a verdade. Toda a investigación era unha pura invención. Os autores, finalmente, foron obrigados a retractarse do artigo. E cal foi o papel do outro autor que estaba con Oona, o seu xefe, o tal Eklof? Pois nunha entrevista concedida a Science hai 2 semanas, Eklof deféndese dicindo que el nunca pisara a illa, que se fiaba totalmente de Oona e que el non fixera nada desa investigación. Quizáis, nesas condicións, amigo Eklof, non deberías ter asinado o maldito artigo. E sempre quedarános a dúbida de que foi o que levou a Oona a tramar este engano. Nunca o saberemos.
Segundo Lluís Monteliu, moitas veces, atrás das fraudes científicas, está a posibilidade de acceder a importantes fontes de financiación. En este caso, os poucos meses de publicar o seu cuestionado artigo en Science, o Ona Lonsten gañou unha axuda de 350.000 euros para investigar microplásticos. Como dirían os clásicos, segue a pista da pasta. Benvidos a Efervesciencia, hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía, Industria e Competitividade. Unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Por 7º ano consecutivo, os de Efervesciencia levamos a cabo na Facultade de Ciencias da Comunicación de Santiago o obradoiro Comunicar Ciencia na Radio. Un obradoiro que se marca dentro do proxecto Efervesciencia 10º aniversario, financiado pola FECIT, no que queremos, de algún xeito, achegar a xente da comunidade de investigación que veñen a nós. Porque pasamos toda a tempada perseguindo científicos, buscando, asesando nas súas charlas, nas súas comunicacións, pero unha vez ao ano é ao revés, son eles os que veñen onda nós. E así, nesta tarde, levamos xa 3 horas parolando sobre comunicación, ciencia, radio, investigación e todas estas cousas. Somos unha chea de convidados. Vou dicir os nomes así de pasada. Temos connosco a Pedro Castrillo, Juan Picos, Francisco Ascón, Pilar García, Justo Arines, Óscar López, Leonor Parcero, Berta Rial e Esteban Vázquez. Vaya polo menos un saúdo colectivo. Moi boas tardes a todos. Boas tardes. Bueno, teño que dicir que dun xeito moi agradable atópome que algúns dos que vides aquí xa tedes experiencia radiofónica. Pedro Castrillo, ti és veterinario na USC, estás aí nunha asociación no que facedes divulgación e tamén estades na radio. Contanos esa experiencia. Así é, dende a asociación, pois a nosa... Como se chama a asociación? A Asociación de Divulgación Científica de Galicia. Moi ben, que estades aí en Lugo. Estamos aí en Lugo, somos un grupo da maioría de estudantes de doutorado, e a nosa idea é un pouco pois facer actividades ali no Campus Terra, que estamos aí un pouco apartados da Universidade de Santiago e Compostela. Hai que reivindicar o labor de Lugo. Que dice certo, ás veces parece que Lugo está aí nun recuncho e as cosas que se fan non teñen a repercusión que deberían ter. Aí está, así, en Lugo fanse moitas cousas, dende a asociación, pois tamén estamos apoiándonos na radio pois para divulgar esas actividades. Que tal a experiencia? Ben, é unha experiencia nova. Dende os investigadores caemos no ámbito científico e na rigurosidade científica, aplicar eso á divulgación na radio pois é todo un reto. E eses 5 minutos... Fans eternos. Fans eternos, sí. Fans eternos, pero bueno, xa levamos 3 meses participando de xeito semanal. Sección, emisora? Sección Paraugas na Ciencia, en Onda Cero Lugo. Moi ben, 5 minutos. Hai que dicir que comprimir é máis complicado que expandir. 5 minutos de radio probablemente sexan moito máis complicados de facer que 10 minutos. Os queremos facer ben, non sei que pensas. Sí, é certo, pero, bueno, ao final falo eu concretamente de moitos temas que moitas veces non son experto neles, costa adquirir información e falar e saber do que se fala. Este é un proxecto en marcha e un proxecto que acabará na radio é o proxecto da Universidade Senior da Universidade da Coruña. Temos aquí a 2 representantes. Temos, por un lado, a Pilar García de la Torre, que ela é profesora da Universidade da Coruña, psicóloga. Moi boas tardes. Hola, boas tardes. Está tamén na área de xestión dos proxectos Francisco Ascón. Moi boas tardes. Hola, boa tarde.
A ver, contádenos, que facedes na Universidade Senior? Porque o mellor tampouco é moi conocida esta iniciativa. Bueno, la Universidad de Senior es el programa para mayores de 50 años de la Universidad de A Coruña. Casi todas las universidades españolas tienen un programa similar. En la Universidad de Santiago, por ejemplo, se llama Cuarto Ciclo. Y bueno, allí hay un programa, un plan de estudios específico para los alumnos, donde cursan 3 materias anuales y además de las materias tienen talleres de manera voluntaria a los que pueden asistir, y de estos talleres, de 2 en concreto, un taller de comunicación y un taller europeo, es de donde salió la iniciativa de Radio Senior que puso en marcha Francisco Ascón, mi compañero. Sí, é unha iniciativa de capacitación mediática para os alumnos senior, os alumnos do programa universitario para maiores, que trata de empoderalos, de convertirse en agentes activos da comunicación. Dende maio deste presente ano 2017 estamos emitindo en unha emisora comunitaria da cidade da Coruña, que é Cuac FM. Cuac FM. Levamos adiante un programa quincenal de dunha hora de duración. Bueno, tivemos agora a desgraza de perder a emisión en FM, que viñamos facendo no 103.4, pero bueno, seguimos emitindo en streaming e en podcasting. Un pouco a idea é que os propios alumnos fan, os propios alumnos producen, os propios alumnos preguntan, e os propios alumnos emiten en directo dende o campus da Zapateira para todo o mundo agora a través da web. E como se chama o programa? Radio Senior. Radio Senior. Eu coido que temos que facer algo cos de Radio Senior. Eu penso que temos que facer, a nos gustanos facer eses crossover que se chama agora así modernos, pero sí misturar cousas. Fixemos moitas cousas coa rapazada, con emisoras escolares, pero índonos outro segmento da poboación, mira, non fixemos. O mellor podemos facer algunha cousiña, porque eu, non sei, teño a idea de que probablemente os vosos seniors teñen moi bo facto, non sei, para a ciencia, seguramente. Seguro, e ademais nunca é demasiado tarde para aprender, nunca, e eles o demostran cada día. Estamos falando da Universidade Senior, e aquí temos tamén máis variedade, aquí neste obradoiro de comunicar ciencia na radio. Temos, por exemplo, diferentes perfis, porque temos connosco a Berta Rial. Berta, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Ti, no teu caso, estás nun grupo de investigación, pero non és investigadora. Cal é o teu papel? Pois o meu papel son persoal de apoio en xestión e administración, non son investigadora, como ben dís, pero, bueno, dedícome tamén a este aspecto, a outro aspecto que tamén é importante nos grupos. Que, ademais, vivimos nun mundo cheo de papeles, proxectos, pescuda de cartos, financiamentos, seguimentos de proxectos. E, claro, se eso fan os investigadores, non fan o que teñen que facer. E por iso é tan vital o papel que facer esos xestores da investigación. Acabas de resumilo perfectamente. Outro dos meus papéis tamén é o de divulgar un pouco o que facemos a través das redes sociais. Tamén nos encargamos un pouco desos de xestión, porque os investigadores ten que dedicarse a investigar. Temos que contar un pequeno secreto. Hai unhas semanas fixemos esa emisión desde o Teatro Principal de Santiago de StatWars, esa iniciativa de divulgación da estatística do grupo multidisciplinar de estatística da USC, no que con 400 rapaces pois fixemos unha chea de concursos, preguntas, historias, e quen estaba manexando a cuestión técnica, que lanzaba as preguntas e que nos daba a solución, a resposta nese PowerPoint, aí estaba Berta, o sea que hai que facer de todo. Sí, un pouco multifunción nese aspecto, e sí, tamén organizamos, tamén fixemos, lanzamos preguntas, aprendemos de todo, fixemos de todo con StatWars. A verdade foi un loxazo poder terte como presentador do evento. Bueno, xa estou así un pouco colorado, pero bueno, estas cosas non hai que dicilas. Justo, moi boas. Boas. Justo Arines é investigador en óptica na Universidade de Santiago, xa pasou no seu momento polos micrófonos de Efervesciencia, e ademais aquí facendo obradoiro contoume xusto que dicen que, bueno, ás veces cando vas á radio acabas nun xardín, que te fan preguntas que non sabes por onde meterte. Eu caí nesas historias e metinte aí nun compromiso, non sei se estou facendo agora de novo. Por agora ainda non o fixeches. A ver que me preguntas. Que te preguntara daquela? Como foi a historia?
Algo sobre espadas láser, pode ser? Mira, espadas láser, mira, o tema que estaba en Star Wars, que falamos das espadas láser que decíamos que non existían, claro, decía, bueno, alguén de óptica láser ese tal, bueno, hai que meter aí ese lado friki. Que tal a experiencia deste obradoiro? Pois moi boa, porque realmente creo que falar na radio é moi parecido a dar unha clase. Porque tes que manter a atención dos rapaces, tes que facer metáforas, así que serviume moito para pensar nas miñas clases tamén. Bueno, porque seguramente hai moitos docentes que pensan que unha clase ten que ser algo plano, seco, e non xogan con esa historia de o importante de saber cando estás captando a atención. Ti cando estás cos teus alumnos sabes cando chegas ou cando non chegas. Sei que nunca teño a súa atención. Eso sí que o Ese sei. é o principio básico, non? E logo hai que enganchar, hai que pescar, hai que lanzar a cana e ir pescando. Hai que perder un pouco o rigor e facer moitas metáforas para que o rapaz sí que teña ganas de manter a atención e de seguir a túa clase. Como ben dicías, hoxe en día a información está na rede e os rapaces non teñen por que ir a clase. Hai que loitar para que vayan facendo moita, vamos a decir, publicidade do coñecemento. Valor engadido. As clases teñen que ter un valor engadido presencial, porque senón, bueno, pois xa para que ir? Para que ir, bueno, estas cousas as podemos facer grazas aos enxeñeiros de telecomunicacións. Enxeñeiros de telecomunicacións, como temos connosco, a Esteban Vázquez, que aquí cada quen ten a súa historia. Esteban Vázquez é coñecido mundialmente como se presentou como o home da guitarra nese programa especial que fixéramos na Cámara Semianecoica da Universidade de Vigo. Boas, Esteban. Boas tardes. E aparte de tocar a guitarra, profesionalmente investigador de Gradiente. Correcto. Traballo en recoñecemento facial, de temas de recoñecemento biométrico. Díxenme por aí que hai non moito tempo levaches aí un importante premio. Bueno, non diría importante. Se fose importante houberannos dado algunha cuantía económica. Un recoñecemento. Pero sí foi interesante, non? Foi un premio en tarifas dentro de recoñecemento facial. É importante detectar ataques de suplantación de identidade, que alguén pretenda enganar o sistema con un vídeo, con unha foto, e foi un traballo nese sentido. Tratábase entón de hackear sistemas robustos que non fosen facilmente hackeables por calquera medio. Sí, o sistema trataba de evitar estes ataques, detectar este tipo de ataques para poder tomar as medidas necesarias. E isto estaba máis moi de moda co último teléfono de iPhone. Correcto, estánnos a preguntar por ese tema precisamente en relación a isto. E saíron xa hai un par de semanas os primeiros ataques ao iPhone. Algúnas empresas, creo que en concreto en vietnamitas, que conseguiron xa enganar o sistema con unha máscara. Cunha máscara? Sí, con unha máscara creada especificamente para isto. O do cabalo de Troia, eso sigue a funcionar. Estamos na época cibernética, pero os recursos aparentemente máis sinxelos, ou polo menos técnicamente parece, pero mellor a máscara tiña que ser ben, siguen funcionando. Que cousas. Cousas interesantes como das coincidencias que aprendemos neste obradoiro, e coincidencia, por exemplo, de Óscar López, que Óscar López, por que estiveches en Baleares e coñeciches o noso programa irmán Baleares Fasciencia? Sí, foi unha casualidade. A miña fiña gañou un concurso dun vídeo sobre o mar. O premio era un viaxe no oceanográfico, ¿verdad? E ali apareceu un compañero teu, ¿no?, de divulgación científica, que era Enrique Ulat, e faloume de ti, ¿no? E decía, vouche dicir a Manuel Vicente que teño aquí un fan dele, tal. Destas coincidencias que a veces acontecen e que un queda sempre contento, porque Enrique, que os nosos ointes o coñeceron na nosa gala efervescente, tamén no Teatro Principal, onde tamén estivo connosco, pois leva, eu coido que o programa de divulgación científica máis antigo que sigue na grella da radio en España. Óscar, ti andas aí dándolle voltas para montar un club de ciencia. Sí, de momento... No cole da tua filla. Sí, é unha idea, de momento é unha idea, e despois deste obradoiro cada vez estou máis convencido de que os grandes divulgadores van a ser os nenos, ¿no? Eu creo que todos os trucos e consexos que nos falamos aquí no obradoiro
o cumpren perfectamente os nenos e serán os grandes divulgadores. Bueno, nenos e tamén seniors. O mellor nese crossover hai que... Interxeracional pode ser tamén. Interxeracional. Sí, por suposto. Bueno, aí poden sair cosas interesantes. Bueno, logo amañamos. E así chegamos ao final deste repaso deste 7º obradoiro de comunicar ciencia na radio. O gallá, estes flashes que vos mandamos vos resultasen interesantes de escoitar, e de seguro que estes obradoiros a nos sirven para capturar tamén talentos que han pasar polos nosos micros. Nada, vai despedida colectiva, rapaces, rapazas, compañeros que nos acompañastes. Moitas grazas, moi boas tardes. Boas tardes. Necesito con urgencia transfusión de efervescencia. Necesito con urgencia transfusión de efervescencia. Son moitas as persoas deste país que almorzan cunha cunca de café. Na sección de hoxe falaremos sobre a química desta bebida que se obtén a partir das sementes torradas e moídas dos froitos da planta de café. O café é unha bebida altamente estimulante debido ao seu contido en cafeína. A cafeína é un alcaloide que actúa no noso sistema nervioso central e que produce un efecto temporal de restauración do nivel de alerta e de eliminación da somnolencia. É a sustancia psicoactiva máis consumida do mundo, pero se inxire en cantidades moi grandes pode provocar unha intoxicación. Hoxe en día existe a posibilidade de consumir café descafeinado e para conseguilo, un dos métodos utilizados é o lavado do gran de café con dióxido de carbono, que actúa como disolvente e retira a cafeína sen deixar rastros e respetando o aroma. Ademais, nalgúns países, como o noso, é frecuente o consumo de café torrado, unha variedade de café que se obtén tras someter o gran a un proceso de torradura utilizando azucre. O aroma de café torrado débese en gran parte ao 2-furfuril mercaptano, que ademais contribúe ao seu sabor amargo. A ciencia na Radio Galega. Este simple xesto salva vidas, pero non sempre foi así. Esteban Fernández Moreira é o noso microbiólogo de cabeceira desde a Universidade das Américas en Quito, Ecuador, alén do mar. Moi boas tardes, Esteban. Hola Manuel, moi boas tardes. Unha cousa tan sinxela como lavar as mans foi un dos grandes avances da humanidade. Un avance aparentemente modesto que salva non miles, senón millóns de vidas ao ano. Sí, efectivamente. Agora nós todos temos claro que temos que vivir en un ambiente higiénico, é algo que ninguén dubida, non? Pero houve tempos en que iso non estaba tan claro. E o artífice de todo isto, o noso protagonista deste circo de bacterias desta tarde é Semmelweis, que foi quen, batendo contra todo o establishment, chegou á conclusión de que era importantísimo lavar as mans. Como foi esta historia? Bueno, esta historia é unha historia fascinante que a recolleu un escritor que se chama Ferdinand Céline, un dos mellores escritores en lingua francesa,
Celín era un estudante de medicina que cando rematou tiña que facer unha tese ao finalizar, e o que fixo en vez de facer investigación foi escribir unha historia sobre Semmelweis, non? Semmelweis é pois a persoa que decatouse que se os estudantes e os médicos lavaban as mans, a mortalidade das parturientas baixaba moitísimo. Porque este era un problema de grande magnitude. De feito, entrar nun paritorio podía supoñer ter moitos boletos para non sair dai. Sí, bueno, de feito, no hospital onde traballaba Semmelweis, até un de cada 3 mulleres morría por enfermedades infecciosas. E a causa, moitas veces, era que eran os propios estudantes de medicina que tiñan que facer prácticas de disección de cadáveres, que como non lavaban as mans, tiñan as mans de tocar o cadáver e logo ían a parte de obstetricia, a parte da maternidade, e facían as exploracións e esas mulleres infectábanse e morrían. Unha de cada 3 é moitísimo. Date conta que cando Semmelweis decátase disto e di que hai que lavar as mans, chega un momento que no seu hospital pasan de un de cada 3, ou sea, un 35%, a un 0,23% de mulleres mortas por infección. É dicir, foi un avance moi importante. E do que se decatara previamente Semmelweis, que no seu hospital, a según o pabillón no que caeran as parturientas, podían ter probabilidades ou non de contraelas temidas febres puerperais. Claro, había unha razón importante para iso. Había 2 pabillóns, entón nun pabillón estaba un xefe chamado Clint e outro Barch. No pabillón de Clint, o que ocurría é que Clint tiña estudantes de medicina e esos estudantes si ían á morgue e facían diseccións de cadáveres. No outro pabillón, o pabillón de Barch, o que había eran comadronas, e as comadronas non tiñan que ir á morgue, entón nunca tocaban os mortos, e polo tanto esas mans non eran tan infecciosas como as dos estudantes de medicina. Entón, que ocurría? Que no pabillón de Clint morrían moitísimas máis que no outro. En esa obra de Celín non é un ensalzamento mero da figura de Semmelweis, senón que tamén aquí hai claroscuros. Digamos que Celín, aparte de ser un escritor con un talento brutal, era médico, era unha persoa, ademais, con unha habilidade para buscar a historia, non? E ser moi honrado con ela, non? Eso, normalmente, en divulgación científica é difícil atopalo, porque moitos divulgadores tenden a ser moi positivos coa ciencia e non darse conta que a ciencia, como calquera actividade humana, ten claros e oscuros, é dicir, pode ter o mellor, pero tamén o peor do ser humano. Entón, cando Celín está falando de Semmelweis, decátase que Semmelweis, nunha intento de probar a súa teoría de que lavar as mans ia reducir a mortalidade, fai experimentos pouco éticos, porque tío que non pode ser facer un control negativo con humanos. E o que fixo el foi, na clínica, o sea, no pabillón, onde estaban a mortalidade máis baixa, onde estaban as comadronas, dixo, bueno, vou traer os estudantes de medicina para aquí e ver que pasa. E o que pasou é que aumentou a mortalidade un 18%. Claro, se isto facemos con ratos, non pasa nada, pero estamos traballando con mulleres. Entón, iso é moi cuestionable éticamente, vamos, agora estaría prohibidísimo, non? Iso é o que en ciencias chamas un control negativo. Entón, agora tiña que facer un control positivo, é dicir, agora que estes estudantes están aquí e aumentou moitísimo a mortalidade, imos ver que pasa se lavan as mans con cloruro cálcico, que era un desinfectante. Os estudantes lavaban as mans e a mortalidade baixaba un 12%. E logo foi cando xa dixo, bueno, en vez de que laven as mans os estudantes só, van a lavalos todo o personal sanitario do hospital. Entón, a mortalidade, que era do 35%, baixou a 0,20, a 0,23. É dicir, era un resultado moi redondo, non? Agora, con este resultado, el pensou que, comunicando aos grandes xefes de obstetricia dos principais hospitais de Europa,
ian a coller estes resultados con optimismo e credibilidade. E o que pasou foi o contrario, é dicir, eses grandes xefes se atoparon cuestionados, atoparon que o que estaban facendo ata agora pois estaba mal e o seu instinto foi negalo, non? E claro, eso doeulle a Semmelweis moitísimo. Estamos falando de, por exemplo, a carta que publicou os obstetras europeos en 1862, Semmelweis. O que pasa que el tiña contundencia dos datos, pero expresando as súas conclusións era moi agresivo. Sí, digamos que era pouco político. Levantou moitísimas asperezas, moitísimos recelos, envexas, non? Partes dos párrafos desa carta din: asasinos, chamo eu a todos os que se poñen as normas que prescribín para evitar a febre purpural, non? Chamarlle asesinos a xente que era responsable das maternidades é moi agresivo. El, por outra parte, claro, estaba a ver que non lle facían caso e que as mulleres seguían morrendo. E, ademais, eran mulleres moitas veces sen recursos, mulleres que non tiñan, pois, máis, digamos, posibilidades que ir a eses hospitais que moitas veces eran sitios onde ías a morrer. Pero temos que pensar que, por exemplo, en España pasou algo semellante cando o xenro de Franco estaba facendo operacións de trasplantes e lle morrían todos. Cando chegou a democracia, o primeiro que fixeron os colexios médicos foi quitarlle a licencia de médico a él, porque non estaba demostrando salvar vidas, non? Hai unha anécdota moi famosa de un ministro da época de Franco que tiña que operarse e lle dixeran: Excelencia, por que non se opera co xenro de Franco? E o que dixo foi, bueno, que unha cousa é a política e outra é a saúde. E obviamente escolleu outro ciruxano, non? O amigo Semmelweis acabou no manicomio que se chama que había daquela. Acabou totalmente... Con 47 anos acaba internado porque obviamente todo estrés de saber que el tiña un descubrimento que salvaba vidas e recibir a indiferencia cando non directamente unha oposición frontal, eso a él cada vez costoulle máis, entrou nunha etapa de estrés e de depresión que levouno pois a ter alteracións do seu carácter e internárono nunha institución mental, nun manicomio que se chamaba daquelas, e dunha paliza que lle dan os gardas inféctase e morre maltratado, non? É un pouco unha das cousas que lle interesaba a Ferdinand Selin, non? É dicir, que todo se espía, o ben como mal, máis cedo ou máis tarde se paga. E o ben, forzosamente, moitas veces resulta moito máis caro. Cando ti queres cambiar o status quo, cando ti queres cambiar unha práctica, a xente moitas veces enfréntase a ti, a esas novas ideas, crees que o mellor vas a recibir un recoñecemento e non é así, non? O que tamén é ben curioso é que onde estás ti, en Ecuador, en Quito, de feito, ata escoitamos parte do tráfico de Quito, é que precursores destas ideas da asepsia, algúns estaban tamén do voso lado do charco. Sí, é moi curioso porque aquí hai un caso moi parecido dun médico que tamén di que a viruela é unha enfermedade infecciosa. Estamos falando de Eugenio Espejo. Eugenio Espejo, na súa obra Reflexións acerca dun método para preservar os povos de viruela, publicada en 1785, 62 anos antes do traballo de Semmelweis, xa di que as enfermedades infecciosas teñen un orixen biolóxico, que non é un orixen divino, nin sequera pois unha maldición, e que, polo tanto, ao ser biolóxico, a súa dispersión podíase parar con medidas hixiénicas. De feito, el recomenda ás autoridades da colonia que se cree unha policía hixiénica, unha policía que
que tiña que velar porque determinados hábitos non a suciedade, botar as basuras, botar o lixo, que eso tiña que evitarse. O mesmo que Semmelweis, morre no cárcere, danlle tamén unha paliza, cando está a morrer, o liberan para que morra fora do cárcere con 42 anos, non? Eugenio Espejo é unha personaxe moi coñecido aquí en Ecuador porque é un dos pais da independencia ecuatoriana, pero moitas veces a xente aquí non sabe que é un dos precursores da teoría microbiana da enfermidade, bastantes anos antes que Pasteur. Pasteur, obviamente, o demostra seguindo un método científico, Eugenio Espejo ten a intuición, non o demostra, pero sí que incluso, por exemplo, en sitios tan afastados do que era o coñecemento oficial, que naquela época era Europa, sitios como Quito, había xa xente que veía que nós necesitamos da higiene para parar as enfermedades infecciosas. Un remedio para evitar os contaxios que sigue sendo válido, que neste tempo de catarreiras e resfriados pois sigue sendo moi importante. Pequenos e tamén grandes, lavar as mans. Pero que ademais nós agora estamos xa metidos na época posantibiótica, é dicir, agora xa sabemos que nunca máis voltaremos a ese momento onde teremos un medicamento que nos libre das enfermedades bacterianas. Agora é máis que nunca necesario, sobre todo nos hospitais, evitar infeccións con bacterias resistentes aos antibióticos. Por lo tanto, a higiene, digamos que tivo moitísima importancia a principio do século XX, agora ao principio do século XXI imos necesitar outra vez dela. E de feito, hai hospitais en Europa donde ti tes un 50% de probabilidades de coller unha infección con bacterias resistentes e outros que esa probabilidade é 0,5. E non é que haxa máis ou menos tecnoloxía, simplemente que uns son moito máis limpios, máis higiénicos que outros. Este foi o noso interesante, como sempre, en no que aprendemos unha chea de cousas de campos moi diversos, o noso circo de bacterias, desde Ecuador, desde Quito, o noso microbiólogo Esteban Fernández Moreira. Moi boas tardes, Esteban. Moi boas tardes, un saúdo a todos. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía, Industria e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Os de Efervesciencia estamos a preparar o programa especial de fin de ano, no que, como ven sendo tradición, habemos de contar a mellor ciencia de 2017 da man do equipazo de colaboradores deste programa e de paso aproveitar para facer un chisco de festa. Se queres nos acompañar na grabación deste especial, que será o xoves 21 pola tarde na Facultade de Ciencias da Comunicación de Santiago, só tes que porte en contacto connosco a través do correo efervesciencia@radiogalega.es ou tamén podes facelo a través das nosas redes sociais. Xa sabes que estamos no Facebook e tamén no Twitter, e que podes suscribirte e descargar os nosos podcasts desde iVoox e en iTunes, ou tamén desde o teu xestor favorito de podcast no teu móvil. O único galán que viste de Sport, o profesor Vázquez Onrubias, 3 Sandía & Company, xa están listos para engancharnos o Huesca Lugo. Quedades na boa compañía do Galicia en Goles. Adeus.